Factoría K tráenos da man da traducción de Antía Veres O Deus das Pequenas Cousas, unha obra de Arundhati Roy, unha escritora e activista política nacida na India, que foi galardoada co Premio Booker con esta súa primeira novela no 1997. Conta a historia dunha familia marcada pois polo amor prohibido e a morte, no que a protagonista abandona o seu marido con dous fillos pequenos para acabar de romper, digamos, as normas sociais, namórase dun intocable. 24 anos despois, os dous irmáns reencontranse e volven a rememorar esa historia familiar. É como unha historia de historias cunha análise das raíces da propia India.